Ola, somos Coral Matos Ardila, Hugo Domínguez Lindo Nicole Noguera Vide e Yaiza Diz Bouza. e imos falar de como podar e coidar unha árbore nuns pasos. Antes de empezar, imos explicar as ferramentas que precisarás. Unhas tiseiras pequenas para as ramas menores, unhas tiseiras de brazos longos para as ramas medianas, unha serra para os troncos máis grandes, unha escaleira e algún produto de limpeza. En primeiro lugar, falaremos da poda da árbore. Hai que podar unha árbore para quitarlle as ramas dañadas, permitir un novo brote ou darlle unha forma distintiva. É importante facelo correctamente para non dañar. O primer paso, pensa por que queres podalo, para darlle forma, para que dea unha boa sombra, para que ocupe menos espazo. O segundo paso é a avaliación da árbore, ver o tamaño e identificar as ramas principais. O terceiro paso é eliminar as ramas dañadas. O cuarto paso é eliminar as ramas entrecruzadas ou moi próximas entre sí. O quinto paso, eliminar as ramas que actúan como obstáculos. As baixas que bloquean e as altas que rozan co teito ou con cables telefónicos. O sexto paso é podar as ramas irregulares para darlle forma á árbore. Poda só o necesario e non máis do 25% das ramas. O tronco por si solo non é suficiente para que sobreviva. Estes son algunos consellos. As partes mortas ou dañadas pódense podar en calqueira momento. Busca unha fonte de información para averiguar a época do ano adecuada para podar a árbore específica na túa rexión. Usa as tiseiras ou o serrucho dependendo do tipo de rama. Unhas tiseiras pequenas para ramas menores, unhas tiseiras de brazos largos para as ramas medianas ou o serrucho para os troncos máis grandes. Ten a man unha pequena cantidade de alcohol isopropílico ou outro limpiador doméstico nun frasco para limpiar as ferramentas e evitar a propagación de enfermidades dunhas árbores a outras. Agora imos falar de como coidar a árbore. O primeiro punto é remerxer as follas ou ramas mortas ou enfermas. Eliminar as ramas que se cruzan xa que poden lastimar ou infectar outras partes da planta. Nutre a copa para mellorar a súa apariencia. Rexuvenece a árbore quitando a madeira vella de tal maneira que se propicie a formación dunha nova. Disminúe o tamaño da árbore ao remexer ocasionalmente as follas, pero cuidado coa selección. Ata pronto! Adeus. Deca logo. Chao.